Atopámonos nun dos focos máis importantes do incendio de Porto do Son. Comezou sobre as 6 da mañá e as fortes rachas de vento impiden que se apague. En total son 8 os lumes que se declararon hoxe na comarca do Barbanza, pero o máis importante encóntrase en Porto do Son. Segundo cifrou un medio rural, xa levan ardidas máis de 80 hectáreas. Hai moitos focos e o vento eso dificulta moitísimas labores e estamos intentando por todos os medios ter controlada esta cabeza do lume para que non siga avanzando. Dende esta mañá traballan na extinción do incendio 9 axentes forestais, 13 brigadas, 9 motobombas, 2 PAS, 5 avións e 4 helicópteros. Debido á gravidade do lume, ao mediodía sumouse ás tarefas de extinción a Unidade Militar de Emerxencias. Desde as 9:30 da mañá están actuando os medios aéreos, que é o máis importante que se pode facer con estes ventos tan grandes. O lume cercou varias aldeas do municipio sonense, así o relata unha das veciñas afectadas. Hemos despejado rápidamente, tardado un poco para ver por dónde venía y después he despertado a los niños y a todo el mundo y nos hemos ido a casa de un cuñado que tenemos aquí abajo. As alertas saltaban preto das 6 da mañá. A Garda Civil avisaba aos veciños de que tiñan o lume preto das casas. Ás 7 da mañá empezou a sonar un coche aí na General, pipi, eu levanteime, cheiraba a chamusco, e asomeime, xa había aquí nas brañas fuego. Bueno, a min despertoume meu irmán pola mañá ás 8:30 que tiña que ir a traballar e vimos xa todo cheo de fume. Non se explican quen sae beneficiado. Isto foi estratégico, Isto non sei quen sale ganando, tío. Operarios, voluntarios e veciños están a traballar arreo para tratar de controlar o incendio.